Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer.
should happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where they strung up a man? They say we murdered three. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging que vai enfrontar hoxe no Depor Training Center no campo Arsenio Iglesias ao Deportivo e o Sporting Hortaleza, eliminatoria partido único. Xóganse os deportivistas as súas opcións de estar nos oitavos de final desta competición da categoría xuvenil. Xa están os futbolistas no terreno de xogo. O Deportivo que vai a vestir coa súa camiseta branca e azul, pantalón azul, medias azuis, o Sporting Hortaleza, como poden ver en imaxe, camiseta dun color entre vermello e rosa, pantalón de color negro, medias de color vermello. O colexiado do encontro, que vai a ser Alberto Lago, vai a estar asistido por Alberto Blanco e Iván Abel. Son todos os colexiados do Comité Galego. Chega o Deportivo Xuvenil a este partido como líder do grupo 1 da División de Honor Xuvenil. Pola súa banda o Sporting Hortaleza chega na quinta posición do grupo 5 desta División de Honor Xuvenil. Saúdanse os capitáns. Marcos, no caso do Sporting Hortaleza, no caso do Deportivo Vergara. Imos repasar alineacións para este encontro. O Deportivo de Miguel Figueira, que vai a sair con Anxo, Guille Vergara, Davo e Vega na defensa, Abel, Castro e Álvaro no centro do campo, arriba Mauro, Leandro e Iker Gil. No caso do Sporting Hortaleza, Gonzalo na portería, Héctor, Álvaro, Iago e Briones en defensa, Izan e Marcos no centro do campo, nunha banda izquierdo, na outra Rafa, Badaliso como media punta e arriba Andrija. A piques de comezar o encontro, a piques de iniciarse este partido, como dicimos, importante, porque non deixa de ser unha eliminatoria de cao, é dicir, o equipo que leve a victoria estará na seguinte fase desta competición. Posan os xogadores do Deportivo coa foto de equipo. Está a piques de comezar este encontro, como dicimos, encontro fundamental por o futuro dos dous conxuntos nesta Copa do Rei Xuvenil, que inicia aquí a súa primeira ronda, que nas próximas semanas terá os octavos de final, tamén os cuartos, e finalmente aos 4 equipos que queden xogarán unha Final Four. Vemos os xogadores do Deportivo Xuvenil en imaxe e a piques de poñer en marcha este encontro, este partido que enfronta Sporting Hortaleza e a Deportivo Xuvenil. Todo listo, todo preparado, a piques de poñer a pelota en xogo Badaliso, o número 10 do Sporting Hortaleza, o equipo dirixido por David Martín, o colexiado Alberto Lago, que ve que todo está en orde e vai a dar comezo ao encontro. Vai a xogar a pelota o equipo visitante. Lembren que esta retransmisión chega aquí a canle do Deportivo da Coruña da man de Auga de Parada. Pelota xa para o equipo visitante, poñendo en xogo o equipo da Comunidade de Madrid. Pelota que ven retrasada para o gardameta deportivista, para Anxo. Balón longo, marcha directamente fora. Vai a ser saque de costado para o Sporting Hortaleza. Xogará Héctor, o lateral dereito, número 2. Trata de buscar un compañeiro, non o encontra. Finalmente xoga esa zona central, ainda que vai a recuperar o Deportivo. Finalmente a pelota marcha fora. Xogará o Depor. Vamos a ver se podemos retomar co campo Arsenio Iglesias, co Depor Training Center nos vindeiros minutos. Como dicimos, este partido da Copa do Rei Xuvenil. Xa volvemos a ter imaxe. Ollo ese balón, finalmente acaba sacando o Deportivo. Pelota rexeitada, imos ver a quen lle queda. Trata de gañala o Sporting Hortaleza. Por ahora o partido moi trabado. Trata de marchar agora
o Depor por esa banda dereita. Imos ver a xogada, pode chegar a liña de fondo, o balón que trataba de poñer atrás, finalmente non chega, vai intentar salvala por aí o conxunto deportivista, xogando nesta banda esquerda, a subida do número 3 de Vega, enviando aí para Álvaro, que trataba de marchar co Coiro, non puido, vai a ser saque de costado para o equipo deportivista. Minuto 2 de partido, por agora 0-0. Xogará Vega, o lateral esquerdo, o número 3. Trata de encontrar un compañeiro. Ofrecíase por aí Iker Gil. Finalmente a pelota queda rexeitada. Coiro para o número 11, para Mauro. Trataba de xogar atrás. Ollo a contra que pode montar Andrija. Toca para izquierdo. Trataba de levala o Sporting Hortaleza. Imos ver quen a gaña aí. Finalmente, pelota para o Depor. Xoga o Coiro o número 8, Lucas Castro, trazando para Vega. Vega tratando de encontrar un compañeiro. Xoga atrás para o número 5, para Davo. Este xogando con Vergara. Xoga Vergara, combinando por dentro. Recibe por aí Mauro. Colocado nesa posición de media punta, avanza Mauro, número 11 a espalda. Xogando a banda dereita. Para a subida de Guille. Trata de avanzar agora por dentro o Depor. Oye ese balón interior. Buscando a Iker Gil. A xogada continúa. Acaba sacando Sporting Hortaleza. Trata de volver a poñer a área. Oye a xogada. Iker Gil trata de xirar. Segue atacando o Depor. Pelota no borde da área. Imos ver se pode levala. Finalmente apareceu Badaliso aí para cortar izquierdo. Tratando de buscar en velocidade a Andrija. Vai a chegar antes a defensa do Depor. E vai solucionar a situación. Xogando dende atrás o equipo deportivista. Minuto 3,5 de partido. Polo momento domina o Depor. Xogando Vega, retrasando para Davo. Davo combinaba por aí un compañeiro con Álvaro. Finalmente, volta a empezar dende atrás. Cocoiro Vergara, abrindo a banda dereita para Guille. Guille non encontra saída, xoga para Abel, e Abel retrasando. Volta a iniciar dende atrás. Coiro que chega a posición de Davo, banda esquerda para Vega. Ven por dentro Vega, que non me clara a xogada, e prefire retrasar para o seu compañeiro. Para o número 5, para Davo. Xogando a esquerda con Vega. Agarda agora o Sporting Hortaleza prácticamente con todos os xogadores por detrás da liña do balón. Vergara, o capitán, tocando para Guille. Quere avanzar Guille por dentro, quería marchar. Vai tratar de cortar aí o Sporting Hortaleza. Ollo, boa xogada, ven o Depor, o balón ao área. Acaba sacando por aí como pode o número 4 do Sporting Hortaleza. Neste caso falamos de Iago. Manda o Coiro fora, será saque de esquina para o Depor. A piques de completar os 5 primeiros minutos de partido, irá o golpeo o número 10, Álvaro, o zurdo. Irá Álvaro, levanta a súa man esquerda. O número 10 do Depor, o balón colgadiño a área. Trataba de chegar aí ao remate Castro. Finalmente despexou o equipo visitante. Será novamente córner para o Depor. Vemos ata 5 homes do equipo de Miguel Figueira buscando remate. O saque de esquina, outra vez Álvaro, golpeo, agora máis pasado, balón segundo palo. Despexa por aí o número 8 do Sporting Hortaleza, Marcos. E Coiro a saque de esquina. Será dende outro lado, agora dende o lado esquerdo do ataque. Van dos xogadores aí. Neste caso falamos de Mauro. Ten tamén aí na corta Álvaro, que o que recibe. Álvaro trata de marchar por dentro. Boa xogada, o balón atrás. Acaba sacando o Sporting Hortaleza, izquierdo non quere problemas. Despexa o Coiro arriba. Toda vantaxe para a defensa do Depor. Sae pouco a pouco o sol no Depor Training Center. Neste campo, Arsenio Iglesias. Xoga o equipo
local, o equipo de Figueira, na zona defensiva. Trata de encontrar unha salida. Vega, balón arriba, acaba cortando o Sporting Hortaleza. O Coiro sae rexeitado, pero vai a corresponder o saque de banda ao Depor. Balón arriba, buscando aí a posición de Iker Gil, que quería xirar, non pode, recupera o Hortaleza, que quere sair dende atrás. Finalmente o colexiado pita falta, sufrida por Iago. E balón para o equipo de David Martín, o equipo que exerce como visitante, que como dicíamos antes de que comezase o encontro, marcha na quinta posición do grupo 5 da División de Honor, o grupo madrileño, con equipos como Real Madrid, o Atlético de Madrid. Bueno, pois este equipo Sporting Hortaleza, que está nesa quinta posición, xogará dende atrás. Veremos se decide, sí, busca o desplazamento en longo, prácticamente o xogador no borde da área, vai sacala por aí o Depor, imos ver se pode montar a contra, a pelota que queda aí rexeitada, vai buscar agora o Coiro Álvaro, para o equipo visitante, o número 5 Álvaro, que tocou a pelota, marcha fora, vai a ser saque de banda para o equipo de Miguel Figueira. Xogará Guille, o número 2, tratando de buscar un compañeiro, tratando de buscar alguén que se achegue. Recibe Leandro, boa combinación con Guille, imos ver se Guille pode marchar. Combina aí co número 6, con Abel, que releva a Abel, finalmente vantaxe para o Sporting Hortaleza, que recupera. Xogando agora na defensa, co gardameta Gonzalo, pelotazo longo. Imos ver quen abaixa, trataba de sacala por aí o Depor, un par de rexeites. A recupera agora finalmente o equipo de Miguel Figueira, tratando de trenzar a xogada no ataque. Pelota na zona central, Vega. Tocando para Lucas Castro. A apertura banda dereita. Aparece por aí Guille, que pode buscar a profundidade. Combina por dentro, encontra Iker Gil, retrasando, xogando o Depor. Buscando un oco na férrea defensa do Sporting Hortaleza. Trataba de desplazar agora a Guille. Corta o Sporting Hortaleza, que trata de montar a contra. Toda a vantaxe aí para Vergara, que non se vai complicar ante a presión de Andrija. Será saque de costado para o equipo local. Xogará aí o Depor, tratando de sair dende atrás. Por na banda podía complicar aí a Vega. Ese desplazamento de Davo, finalmente recibe o Coiro, número 5. Xogando rapidamente para Lucas Castro. Este abrindo a dereita para Guille. Retrasando para o capitán, para Vergara, que busca a súa esquerda Davo. Combinación agora rápida en ataque. Trata de avanzar o Depor. Pelota na banda para Vega. Quere buscar aí na profundidade o centro. Creo que había fora de xogo. Si, finalmente fora de xogo de Álvaro. E balón que vai a ser para o equipo visitante, para o Hortaleza. Iago, preparado para mover o balón. Busca o desplazamento en longo, buscando a carreira de Andrija. Ollo que pode ser boa. Finalmente non era Andrija, era Rafa. Dudou aí un pouco Anxo na saída. E a pique se estivo de Cazala. Non sei se podía estar en fora de xogo o futbolista do Sporting Hortaleza. Non houbo que comprobalo, porque acabou atrapando o Coiro sen maiores problemas. O gardameta Anxo, xogando dende atrás Davo, combinando con Vergara. A apertura a banda, trataba de chegar por aí Leandro, corta finalmente o Sporting Hortaleza, que busca unha pelota en profundidade. Toda a ventaxe aí para Vergara, que xoga atrás, para Anxo, que mete o pelotazo buscando Iker Gil. A pelota rexeitada, imos ver quen queda con ela. Ollo agora Sporting Hortaleza. Pelota para Badaliso, pode entrar na área, sigue Badaliso, quere gañar liña de fondo, acaba cortando Fabril, vai ser, perdón, o Depor vai ser saque de esquina. Acabou cortando
o xogador do Depor e vai a ser córner para o Sporting Hortaleza. Esta retransmisión que chega da man de Auga de Parada, acompañando sempre as categorías inferiores do Depor, sempre en Fabril. Hoxe, o xuvenil A do conxunto deportivista izquierdo preparado para poñelo córner con perna dereita, deixa atrás a xogada ensayada, o centro de Rafa, o remate, ollo que se podía complicar aí Anxo, o remate que chegou de cabeza con certo perigo, e finalmente non quixo problemas o porteiro do Depor. Pelota a córner, outra vez, para o equipo madrileño. Irá outra vez. Izquierdo. Tamén por aí Badaliso. E imos ver. Izquierdo, preparado para colgar, colga izquierdo, balón cortiño, acaba sacando o Depor e ollo que pode montar a contra. Ollo a contra do Depor, finalmente non puido levar por aí o Coiro, marcha fora despois do corte do xogador do Hortaleza. Coiro para o Depor, xogando xa nesta parte defensiva Vega, retrasando para Davo, este para o gardameta Anxo, combinación con Vergara, xira sobre sí mismo Vergara, retrasando para Anxo, este combinando con Davo. Davo quere marchar dende atrás, buscar un compañeiro en contra a Vega, combinación rápida, tratan de buscar na profundidade a Vega, pero está moi rápido o número 2, Héctor, do Sporting Hortaleza, para solventar a situación, xogando na defensa. O equipo visitante, tratando de sair dende atrás, recibe aí o número 6, Izan, trataba de marchar izquierdo, que bo corte agora do Depor, imos ver esa xogada de ataque, tratan de buscar na profundidade a entrada de Leandro, vai chegar Leandro, centro de Leandro, aí non hai ninguén, acaba sacando Héctor, non sei se van a evitar o córner, si, evitan, o Coiro que deixa Leandro que marche por banda, será saque de lateral para o Depor, nese lado dereito, ollo agora a pérdida, a contra, por medio de Marcos, pero está rápido para recuperar o Depor, pelota para Guille, xogando para o número 11 para Mauro, enviando por dentro a combinación rápida do conxunto deportivista na banda para Vega, trataba de gañala Álvaro, finalmente vamos a ver quen queda con ela, vai a ser balón de lateral para o Depor dende o lado esquerdo, xogará Vega, buscando a combinación aí, por dentro trata de marchar Mauro, vai ao suelo e vai a haber falta para o Depor. Falta que estará a uns 10 metros da frontal da área, escorada a esquerda, pouco máis de 10 metros probablemente, vendo onde está a barreira, e a vai poñer dende aí Álvaro, o balón colgado de Álvaro, segundo pau, acaba a pelota rexeitada, queda o rexeite para Abel, quería pegarlle, vamos ver quen a saca dai, quen lle queda, acaba sacando o Sporting Hortaleza tratando de buscar a contra por medio da carreira de Rafa, pero está rápido aí na defensa. Álvaro na axuda. Finalmente queda o Coiro para o equipo visitante. Ollo agora a entrada en profundidade por ese lado esquerdo precisamente de Rafa. Ben Rafa, quere marchar por dentro, que ben Vergara, que evitou o rexeite, o regate mellor dito, e acabou evitando os problemas nesa xogada. Trata de marchar agora dende atrás Abel, xogando a zona defensiva para Vergara, este retrasando para Anxo, a apertura banda esquerda para Vega, aguanta Vega, xogando atrás para Davo, este con Vergara, combinación rápida, tratando de encontrar unha saída dende atrás. Coiro para Abel. Abel xogando nesa zona defensiva. Mauro enviando atrás para Guille, buscando a forma de sair. Ollo agora a pérdida, o robo de izquierdo, o disparo de izquierdo, foi moi optimista, pegoulle dende o centro do campo, non había posibilidade ninguna de sorprender dende aí a Anxo, e acabou atrapando o meta deportivista
tratando de sair dende atrás. O Depor. Abel, xirando sobre si mesmo, abrindo a esquerda para Vega. Vega trata de buscar na profundidade. O Coiro vai a quedar rexeitado para Mauro. Quere buscar nesa carreira por aí. A entrada do xogador deportivista. Era Álvaro. Non puido controlar. Balón a banda. Sacará o Depor. Preparado Vega. Buscando a Iker Gil. Dentro da área. Xa sobre si mismo Iker. Que boa xogada. O disparo queda rexeitado por parte do Sporting Hortaleza. Imos ver se pode continuar o ataque do Depor. Non, finalmente corta o equipo visitante. Balón moi longo que marcha directamente fora. Saque de banda na divisoria dos dos campos, lado dereito. Para o xuvenil do Depor. Xogará Guille. Guille preparado para combinar. Non é boa idea. Acaba cortando por aí Marcos. Agora vai ao suelo Andrija. E vai haber falta a favor do Sporting Hortaleza. Falta de Vergara sobre o número 9 do equipo visitante. Unha falta, vamos, moi lonxana. Está uns metros por diante da línea divisoria dos dous campos. Escorada ao lado esquerdo, moi escorada ao lado esquerdo. Pero polo que se están colocando aí tanto Rafa como Badaliso, parecería que o equipo visitante quere colgala directamente á área. Preparado 7 o 10, o 10 e o 7. Finalmente vai a ser Rafa, o balón de Rafa arriba. Acaba sacando o Depor, imos ver se pode montar a contra, aínda que o colexiado para o partido porque había fora de xogo un xogador do Sporting Hortaleza nese balón colgado. Minuto xa 19. A piques de completarse. Estamos con este empate a 0. Por o momento sen demasiadas ocasións. No campo Xeno Iglesias do Depor Training Center. Trata de avanzar agora. Izquierdo pola banda precisamente esquerda. Acabou cortando o Depor. Trataba de buscar en longo Guille a posición de Lucas Castro. Non vai chegar. Balón de banda para Briones, para o Sporting Hortaleza. En la zona de 3/4, lado esquerdo. Trata de encontrar un compañeiro en contra izquierdo que quere levar ao número 11, quere poñelo centro. Cuidado por aí que aparecía Rafa. Non se complicou a defensa deportivista. Bola a banda. Saque de lateral para o equipo de David Martín. Sen demasiada prisa. Vai a ser agora Álvaro o que saque de banda. E daba a impresión que se o central o que se encamiña a sacar é porque vai a poñer o Coiro directamente ao área. Efectivamente, preparado o número 5, preparado Álvaro. O balón á área directamente, intenta prolongar, marcha fora, vai a ser córner. O intento de prolongación de Marcos. Acabou a pelota rebotando nun xogador deportivista. Córner para o Sporting Hortaleza dende o lado esquerdo do ataque agora. 3 homes por aí. Badaliso izquierdo e Rafa. 1, 2, 3. Vai a ser o que colgue o balón. Aí vai o centro, balón ao segundo pau, remate que chegou por aí de Izan, marcha directamente fora, saque de meta para o Depor. Preparado Anxo, finalmente vai a ceder o Coiro a Davo. Este vai a ser o encargado de poñer a pelota en xogo. Coiro xa para o porteiro deportivista, balón arriba buscando a Iker Gil. A pelota sale rexeitada a un lado, finalmente acaba sacando o Sporting Hortaleza que xoga xa co seu portero, con Gonzalo, enviando para Iago. Iago non o ve claro,
Invirto o xogo aí con moito risco. Tanto risco que acaba recuperando o Depor. Pelota en zona defensiva. Vergara. Trata de seguir Vergara. Perseguido por Andrija. Combina rápidamente con Abel. Apertura banda. Va a encarar Leandro. Quiere marchar Leandro. Quería irse de Briones. Está ben na defensa o número 3 do Sporting Hortaleza. E saca o Coiro, ainda que xa recupera o Depor. Xogando aí o equipo deportivista. O Coiro, o número 3, Vega. Xogando atrás para Davo. Está enviando para Mauro. Busca Mauro un compañeiro. Encontra na dereita a Guille. Recibe Guille. Non o ve claro. Prefire retrasar para Vergara, o capitán deportivista. Ben Vergara. Xoga na profundidade. Trataba de buscar aí Mauro. Vamos a ver a contra do Sporting Hortaleza. Ollo que pode ser boa. Badaliso. Acaba xogando atrás para izquierdo. Quería marchar. Cortou perfectamente Guille. Minuto 22 e medio. Ecuador da primeira parte. Neste partido que estamos vendo dos 16avos de final da Copa do Rei Xuvenil entre o Depor e Sporting Hortaleza aquí no Depor Training Center, no campo San Iglesias. Esta retransmisión que chega, como sempre, con auga de parada, que acompaña sempre a canteira do Depor e a estas retransmisións aquí na canle de YouTube do equipo branquiazul. Balón arriba. Trataba de buscar Anxo con ese desplazamento en longo. Despexou o Sporting Hortaleza. E balón a banda. Agora había aí algunha protesta. Non pasa nada importante. E balón de banda. Tratando de combinar o Depor impreciso. Recupera o Sporting Hortaleza. Imos ver quen queda con ela. Izan. Trata de buscar un desplazamento en longo arriba. A pelota para Badaliso. Xogando para Rafa. Non queda ninguén con ela. Imos ver aí. Vai a lío. Balón finalmente en posesión do equipo deportivista. Parece que sí, finalmente sí. Trataba de levar agora Álvaro, non puido, cortou Badaliso, banda para o equipo de Miguel Figueira. Enviando en profundidade, cortou o lateral dereito Héctor, outra vez banda. Xogará Vega, agora xa en campo de ataque, lado esquerdo, diante do banquillo de David Martín. Tratando de encontrar un compañeiro, un amigo, un socio. Que reciba o Coiro, foi Álvaro retrasando a posición de Davo. Este para Anxo. Anxo xogando para Abel, que trata de iniciar dende atrás. Toca para Álvaro, que estaba aí nas posicións defensivas. Desplazamento arriba buscando a Iker Gil. Non vai chegar. E vai a recuperar Marcos para o Sporting Hortaleza. Ollo que se pode liar Marcos. Leva a pelota moi ben Marcos. Vai ao suelo, hai falta. Balón para o equipo madrileño. Lembren que unha vez que remate esta retransmisión, a partir das 8 da tarde, nesta mesma canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña, poderán disfrutar do Depor Live Vai Sotelo, do partido do primeiro equipo deportivista que visita hoxe o estadio Los Juegos del Mediterráneo para medirse a Unión Deportiva Almería nun choque vital na parte de arriba da Liga Hypermotion. Trata de avanzar agora o Sporting Hortaleza, quería tirar por aí o caño Rafa, moi optimista, e acabou cortando de porque imos ver se pode sair agora de atrás por medio de Leandro, cruza divisoria dos dous campos, quere encontrar un compañeiro, encontra Lucas Castro, recibe Castro, quería prolongar para Leandro, que mala suerte, o desplazamento de Castro que non foi o mellor do mundo, a recepción de Leandro tampouco, porque foi ao suelo, esbarou, e finalmente a pelota marchou fora, saque de lateral para o Sporting Hortaleza, buscando arriba, veremos que a baixa, queda a pelota para o Depor, xogando Lucas Castro atrás, a posición de Davo, enviando a esquerda para Vega, Vega deixa para Álvaro, recibe Álvaro, imos ver se pode ir por dentro, combina con Lucas, está retrasando, xoga agora Abel, o número 6,
combinando toca e toca o Depor, pero non encontra profundidade na boa defensa do Sporting Hortaleza, que defende con todos os xogadores no seu campo. Pelota para Mauro, toca con Álvaro, boa combinación agora, aparece Vega pola banda esquerda, imos ver se pode poñer o centro, continúa Vega, que ben marcha Vega, pode entrar na área, continúa Vega, vai ganar en línea de fondo, pelota atrás, Iker Gil remata, gol, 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 gol do Depor, gol de Iker Gil nunha xogada onde todo o mérito leva Vega, porque confiou primeiro en tirar un regate, despois continuou ata a liña de fondo cando xa os xogadores do Sporting Hortaleza deixaban que ou pensaban que o balón ia sair. Confiou ata o final Vega, que puxo un centro atrás, apareceu no pico da área pequena Iker, que cun disparo con perna esquerda engaña o porteiro do equipo visitante a Gonzalo para marcar o primeiro do partido. Adiántase no minuto 27 de partido o xuvenil do Depor, marca Iker Gil, Depor 1, Sporting Hortaleza 0. Pois a xogada boísima do conxunto deportivista, o balón atrás e o remate tamén moi bo do dianteiro deportivista, como confiou na xogada. O número 3 Vega puxo o balón atrás e o remate para dentro do dianteiro do Depor. Trata de avanzar agora o Sporting Hortaleza, buscando unha combinación. Veremos agora como se comporta o equipo visitante, que estaba defendendo moi ben, a verdade, pero que agora, despois de recibir este gol, imos ver que pode facer agora. Falta sobre izquierdo e pelota para o equipo madrileño. Insistir nesa boa xogada de Vega, o balón atrás e a boa definición de Iker Gil para poñer por diante o equipo deportivista. Non sei que intentou agora Iago do Sporting Hortaleza, acaba atrapando Anxo, que busca un pelotazo arriba, non sae, recibe Marcos. Ollo agora, que podía complicarse aí ante a presión de Iker. Finalmente acaba cortando o Sporting Hortaleza, balón arriba, imos ver quen abaixa, consigue poñela no céspede o Depor, aparecendo Abel, que boa combinación para Guille, Guille pode entrar atra cociña, balón para Leandro, pode poñer no centro, Leandro, balón arriba, esa é para Gonzalo, que aparece con toda a vantaxe. Pois o gol no número 20, no minuto 27 de Iker, que dalle vantaxe o conxunto xuvenil. Pelota que ven para o Depor, que recupera, firmando agora os mellores minutos do partido. O equipo de Miguel Figueira trataba agora de buscar un desplazamento. Ollo contra o Sporting Hortaleza, avanza Rafa, quere buscar por arriba a Andrija, está rápido Guille na recuperación, pero volta a levar o coiro o equipo visitante. Balón de Iago arriba, sen demasiado sentido ese pase, acabou chegando o balón para Vergara. Anxo combinando, que ven o fixo agora Guille, amagando, cruza divisor dos dous campos Guille, hai agarrón, hai falta e hai cartón. Hai cartón para o número 8, para Marcos, para o capitán. Primeiro cartón do partido neste minuto 31. Leva o cartón amarelo Marcos por ese agarrón sobre Guille, que avanzou moi ben dentro da zona defensiva. Bo esforzo tamén en ataque, non puido facer outra cousa Marcos que agarralo e le puso cartón. Balón para o Depor, xogando dende a zona defensiva. Aparición por aí de Vega, combina con Iker, aí trataba Iker de avanzar, non puido, e acaba o coiro nos dominios de Gonzalo, do gardameta.
do Sporting Hortaleza. Piso o balón. Tenta buscar un compañero en contra de Iago. Combinando agora con Rafa. Vai perder Rafa. Vai gañar o Depor. Pelota que queda a posición de Álvaro xogando atrás para Davo. Entrando xa no último cuarto de hora desta primeira metade, dende o 27 gaña o Depor co gol de Iker Gil. Davo enviando a banda, recibindo agora Álvaro buscando na profundidade a Vega. Estaban agarrando ya a camiseta claramente. Tío colixado que non hai nada, queixase Vega. O coiro impactou agora en Iker Gil. Debe ser saque de meta para o Sporting Hortaleza, pero hoxe esa xogada, porque é certo que Vega ia con bastante vantaxe, eu creo, foi agarrado, non considerou o colexiado que houvese nada punible aí. E balón para o equipo madrileño, que vai a xogar de meta, saque de porta, con Iago como encargado de poñer a pelota en circulación. Pelota de Iago arriba. Vamos ver que a baixa. Pelexa por aí Andrija izquierdo tamén. Acaba gañando o Depor. Quería levala. Cortou Izan. Finalmente recupera agora o conxunto deportivista. Pelota para Mauro. Xogando para Iker. Por de área. O balón interior. A pelota para Iker outra vez. Imos ver se lle pega. Chuta Iker fora. Non o pensa Iker, o balón de un xogador do Sporting Hortaleza vai a ser córner, pero cada pelota que lle cae na área Iker é xogada de perigo. Agora recibiu, fíxose espazo, tirou con perna dereita, o coiro marchou, desviado, vai a ser córner para o Depor. Dende o lado esquerdo do ataque, Álvaro pode poñelo centro, a pelota queda atrás. Ollo agora, o balón aí colgado, non vai a chegar ninguén. Será saque de meta para o Sporting Hortaleza. Xogando o número 5, Álvaro. Tocando dende atrás para Briones. Outro desplazamento en longo do Sporting Hortaleza. Cortou agora por aí Vergara, o capitán deportivista que non puido marchar. Será balón para o conxunto visitante, que busca trenzar unha xogada en ataque. Agora esa xogada pode ser boa. Buscaba aí Badaliso en profundidade por lado esquerdo, non puido marchar. E acaba caendo o coiro a Izan, que retrasa para o gardameta Gonzalo. Levanta a cabeza Gonzalo, busca un compañeiro. Pisa o coiro. Trata de atraer a algún xogador do Depor para que se abra algún oco libre. Como agora. Ese balón arriba para Andrija. O rexeite para o Depor. Ollo que a xogada pode ser boa no borde da área. Ese balón atrás para Gonzalo que podía ser comprometido. Imos ver que a baixa. Finalmente a pelota acaba nos dominios de Abel. Abel xogando para Iker. Que ben o fixera Iker co corpo. Despois non foi bo o control. Ollo agora que se complica aí Gonzalo. Ante a presión de Leandro. E acaba dando a pelota ao equipo de Miguel Figueira. Iniciando. Dende atrás. O equipo deportivista. Non ten prisa Anxo tampouco. Busca ahora o balón longo arriba. Non era mala idea. Non sei se Iker viña de fora de xogo. O caso é que o balón sobrepasoulle por encima. E chegou os dominios do gardameta Gonzalo, que tampouco ten moita prisa para reiniciar o xogo. Neste minuto 36 de partido, 1-0. Gaño de por dentro do minuto 27. Aí vai Gonzalo. Preparado para meter o desplazamento longo arriba. Imos ver se baixa alguén. Trataba de gañala por aí Lucas Castro.
Finalmente, o coiro favorece a Rafa. O equipo visitante non pode marchar con ela. Que venga agora a xogada de Leandro. Pelota no borde da área. Lucas Castro. Poden salir o disparo. Xoga con Leandro. Xera Leandro. Apertura para Guille. O balón de Guille. O balón para Iker. Queda pasado. Álvaro. Fora! Córner. Recibiu Álvaro. Pegoulle coa perna menos boa coa dereita. O balón rebotou nun xogador do Hortaleza, vai a ser córner, pero que boa xogada outra vez do Depor, combinando a chegada de Guille, a liña de fondo, balón atrás, que eulle Álvaro, que non puido batir o gardameta Gonzalo, pero forzou un córner. Vai agora co córner Mauro, poñendo o balón, queixase o Sporting Hortaleza, que o balón non está dentro do círculo, balón colgado, acaba sacando finalmente aí Izan, desplazamento longo de izquierdo, toda a vantaxe para a defensa deportivista. Oye, ese balón que se pode quedar corto para Anxo, non se complica, envía arriba, agora vai ir ao suelo, un xogador do Sporting Hortaleza, outro do Depor, di árbitro que non hai nada, e pelota para o Hortaleza, buscaba Marcos, o desplazamento a espalda, non saiu ben, gaña a pelota Álvaro, ven por dentro Álvaro, combina co número 6, con Abel, tocando para Mauro, Mauro con Álvaro, borde da área, pode ser boa, Iker, vai ao suelo Álvaro e falta. Falta a favor do Sporting Hortaleza, do Depor, perdón, esa xogada, a falta de Marcos, que ollo que ten un cartón xa, cartón amarelo que recibiu antes no minuto 31, o capitán do Sporting Hortaleza, falta sobre Álvaro, e ollo porque a ocasión é boísima para o equipo deportivista, unha falta centrada totalmente a nada, diría que 1 metro da media luna da área. Lucas Castro ao do balón, coloca a barreira Gonzalo, non sei cantos homes vai a poñer. Estas faltas sempre son complicadas porque estar aí no centro, o porteiro ten que elexir que a barreira cubra un pau e el cubrir outro. Bueno, imos ver, Lucas Castro golpeo, minuto 39, trata de buscar o segundo Depor. 5 homes na barreira. Lucas Castro preparado. O gardameta Gonzalo que mira. Un xogador baixo palos, o disparo. Que paradón de Gonzalo. O rexeite fora. Queda rexeitada. Vai a ser córner. O disparo de Lucas Castro moi potente. O pau do porteiro. Repeleu moi ben Gonzalo. No rexeite. Tratou de chegar por aí, creo que foi Leandro, que lle pegou con perna esquerda, outra vez apareceu o porteiro para evitar a situación. Córner para o Depor, dende o lado dereito. Álvaro preparado para o golpeo, levanta a man esquerda. O centro de Álvaro, balón colgadiño, área, remate para donde Gonzalo. O balón rexeitado baixo paus, madre mía, que ocasión para o Depor. Finalmente queda a pelota rexeitada e ollo contra o Sporting Hortaleza que quere marchar. Ao suelo vai un xogador do Depor e corta a xogada, pero que ocasión tivo agora o Depor nun remate de cabeza o paradón do gardameta Gonzalo, no rexeite. Eu diría que sacou baixo paus un xogador do Sporting Hortaleza o remate do Depor porque xa se colaba ese balón e podía ser o segundo do partido. Bueno, pois nestos últimos minutos, con esa falta de Lucas Castro, rexeite o tiro de Leandro e agora estas dúas ocasións no córner, o Depor que xa fixo méritos para poñer terra de por medio no marcador. Tamén ocasión anterior de Álvaro, a de Iker, ademais do gol do propio Iker, polo tanto, neste momento estás a salvar o Sporting Hortaleza e o Depor que está completando un partido moi bo. Cortou agora Iago, viña de fora de xogo Iker, e a pelota para Sporting Hortaleza. Izan preparado. Estamos xa nos últimos 5 minutos desta primeira metade. E imos ver agora que pode pasar se o Depor pode poñer terra de por medio ou o Sporting Hortaleza pode inquietar un pouco a portería de Anxo, que polo momento non foi quen de facelo. De feito, eu diría que o gardameta de deportivista non tivo que usar as mans en todo. Bueno, si un cabezazo ao principio do partido, é certo, un cabezazo que se envenenou e que acabou sacando, pero vamos, máis alá deso, pouca cousa máis.
Pelota agora para o Sporting Hortaleza, aínda que Izan cometeu falta. Así que o Coiro vai a favorecer os intereses do conxunto blanquiazul. O colixado do encontro, lembren, é Alberto Lago. Xogando en corto. O Depor, na banda esquerda, recibe Álvaro, quere vir por dentro Álvaro. Perna esquerda, xoga atrás. Recibe Vergara, cruza divisoria Vergara. Trataba de encontrar por dentro a Lucas Castro. Acaba cortando o Sporting Hortaleza. Outro balón longo buscando a Andrija. Pero é que así non está conseguindo ningún tipo de beneficio o equipo madrileño. Álvaro xogando con Mauro, que ben fixo Mauro co corpo, pode marchar, xoga a esquerda para Álvaro, ven Álvaro, quere poñer o balón, a pelota rexeitada, está por aí Marco rápido para cortar, ollo que se pode complicar, a xogada dos xogadores do Sporting Hortaleza en toques curtos dentro da área, era moi perigosa, finalmente acabaron sacando, gaña o Coiro Abel, xoga para Leandro, quería xirar sobre si mesmo Leandro, era Lucas Castro, agora sí, Leandro, o balón ao área, acaba atrapando Gonzalo, balón para o equipo de David Martín. Quedanos 2 minutos e medio para o descanso. Non teño moi claro porque non houve moitas interrupcións, seguimos ter desconto. Probablemente polo gol. Deixamos un minutiño de engadido. Pero o certo que non se perdeu moito tempo nesta primeira metade. Balón arriba, hai falta de Andrija sobre un xogador do Depor. Queixanse na grada, na bancada, os numerosos aficionados do Sporting Hortaleza que se desplazaron a este encontro, sobre todo familiares dos xogadores, entendo, que viñeron a ver este equipo xuvenil que xa na previa do partido dicía estar a vivir pois unha cita moi especial, o feito de xogar aquí no Depor Training Center, o feito de estar na Copa do Rei, o feito tamén de enfrontar a un equipo como o Depor, que non hai moito tempo foi campeón da Liga Xuvenil. Agora hai falta cometida por Abel sobre Marcos, e vai a ser balón para o Sporting Hortaleza. Achégase izquierdo do Coiro, é unha falta moi centrada, está bastante lonxe da frontal da área, agora diremos, pero creo que a uns 15 metros. Sería moi arriscado pegarse dende aí, pero dende logo que xa demostrou o equipo do Sporting Hortaleza que pegarse directamente non, pero buscar balóns colgados, claro que sí, e veremos agora se se produce eso. A da pelota, Rafa, o número 7, hai 6 homes do equipo visitante buscando o remate, a xogada ensaiada, Izan, o balón buscando arriba, era moi complicada esa xogada que intentaba o Sporting Hortaleza, acaba cortando o Depor. Entramos nos últimos 30 segundos da primeira metade. E agora veremos se hai algo de prolongación. Balón arriba. Quen abaixa. Había fora de xogo. Un xogador do Sporting Hortaleza, neste caso Álvaro, vai a suelo, ten algún problema. Creo que se queixa de algún encontronazo cun xogador do Depor. Pero nada, perdeu a bota de feito o de Álvaro, vai recuperala, e agora cumple o minuto 45, entendo que algo de engadido imos ter. Todo listo, Álvaro recuperado, e pelota para o Depor, xogará Anxo. O guardameta deportivista. Balón longo arriba buscando a posición de Álvaro, tamén de Iker Gil, toda a vantaxe aí para o Sporting Hortaleza despois da prolongación de Álvaro. E xogará de meta Gonzalo, xa pasamos o minuto 45, non vimos o engadido, pero vamos, non creo eu que sexa moito máis que isto. Xogará o equipo madrileño, pelotazo arriba, buscando a Andrija, a pelota vai moi pasada, acaba sacando a defensa do Depor, quen abaixa, final.
Pois cumpriuse o minuto 46 e finaliza a primeira parte aquí no Deport Training Center, no campo Arsene Iglesias ao descanso, Depor 1, Sporting Hortaleza 0 con ese gol de Iker Gil no minuto 27. O equipo deportivista estaría así nos octavos de final da Copa do Rei. Imos facer agora unha pequena parada, en breve estamos de volta para vivir aquí na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña, da man da auga de parada, con toda a intensidade, a segunda metade deste encontro entre o Depor e o Sporting Hortaleza. Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación La Liga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad.
Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer. Things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? Are they strung up a man? They say murder free. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el deporte,
para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer.
e o Depor descanso 1-0 gol de Iker Gil. Vemos dous xogadores como mínimo que se incorporaron nas filas do equipo visitante. Neste caso estamos falando do número 17 Guillermo e do número 18 César. Agora veremos quenes se retiraron, pero un diría que é Izquierdo e outro agora veremos. Agora confirmaremos os cambios, pero como mínimo, como xa digo, dous cambios no 11 do equipo visitante. Agora confirmamos quenes son e lles explicamos como queda o equipo visitante en canto a 11. En principio, no Depor non hai sustitucións. Dende o minuto 27 gaña o Depor, co gol que marcou Iker Gil, e veremos agora se nesta segunda parte o conxunto deportivista pode ampliar a súa vantaxe. O balón agora ao área, acaba sacando o Sporting Hortaleza, o disparo final as mans de Gonzalo. E como digo, no inicio desta segunda metade producíronse dous cambios no Sporting Hortaleza. Marchou Rafa, entrou no seu lugar con número 17 Guillermo, e tamén marchou o número 11 Izquierdo, entrou no seu lugar con número 18 César. Esos son os dous cambios que fixo David Martín. Precisamente agora ven César pola banda esquerda, quería levar o coiro, acaba cortando o Depor. Agora repasaremos como quedan as alineacións despois destas sustitucións do conxunto visitante. O coiro favorece agora o seu guardameta, a Gonzalo. Como lles digo, esas dúas sustitucións. Acaba recuperando agora o Depor, pelota que viña para Iker Gil, acaba cortando aí Abel. Vamos a ver quen a queda. Finalmente xoga Davo, pelota no borde da área, pelota para Lucas, abrindo a banda dereita para Leandro, pode poñer o centro. Finalmente saca o Sporting Hortaleza, pelota para Guille, ben Guillermo, acaban facéndolle falta, pelota para o Sporting Hortaleza. O Depor que está xogando con Anxo na portería, Guille lateral dereito, Vega lateral esquerdo, parella de centrales para Vergara e para Davo, por diante Abel e Mauro. Está na banda esquerda Álvaro, na dereita Leandro, media punta Lucas Castro, arriba o autor do gol Iker Gil. Agora o equipo visitante, o Sporting Hortaleza, está formando con Gonzalo na portería, Héctor lateral dereito, Briones lateral esquerdo, Álvaro e Iago parella de centrais, por diante Izan e Marcos, na banda dereita Badaliso, na esquerda César, arriba Andrija e Guillermo. Cando vemos que o colexiado Alberto Lago pita falta, vai ser coiro para o equipo deportivista. Vamos aí en imaxe a Mauro, que estivo moi activo na primeira metade. E confirmo os cambios do Sporting Hortaleza ao descanso. Marcharon Izquierdo e Rafa, entraron Guillermo e César. Os banquillos, aproveito agora tamén para comentalos mentre sigo o xogo. Ollo agora a xogada do Depor, pelota que ven a banda esquerda, a banda dereita, ven por aí Leandro, vai encarar, marcha Leandro, pode entrar na área Leandro, que balón interior, a entrada por aí de Lucas Castro, que non vai a conseguir chegar, trata de sacar agora o Sporting Hortaleza, equivócase Guillermo, o coiro marcha fora, saque de banda para o Depor. O Depor ten no banquillo a Rodri Leiva como porteiro suplente, Samba, Nico, Iker Fernández, Trillo, Balbas, De Labra, Raúl Lema e Lucas Regueiro. O Sporting Hortaleza, que como xa saben fixo dos cambios, como íbamos comentando, ten no banquillo a Hugo, a Pérez, Marco, Ernesto, Leo, Mario, Moja, Merino e Lucas. Veremos as modificacións que hai nesta segunda metade. Trata de levar agora o Depor, non vai a poder, intentaba avanzar César, tampouco puido por parte do Sporting Hortaleza. Vai a ser saque de costado para o conxunto deportivista. Guille preparado, ten a Leandro e a Iker tamén aí preto, balón interior, a entrada de Abel, recibe Abel dentro da área, pode levar o coiro, finalmente sacan a pelota os xogadores do Sporting Hortaleza e a recuperación.
ollo ataque agora de Badaliso pola banda dereita, ben Badaliso, ten a Guillermo no borde da área, aguanta Badaliso, vai gañar de fondo, pelota atrás, pode chegar Guillermo, o disparo de Guillermo, a pelota que saca Anxo, o rexinte para Andrija, deixa atrás para César, pode chutar César, bloqueo Depor. Que ocasión acaba de ter o Sporting Hortaleza, imos ver a contra, é un 2-2, ven Leandro, como marcha Leandro, vai se quedar solo Leandro, sigue Leandro, como balón o segundo palo, por aí que moi pasado, vai a recibir Iker liña de fondo, imos ver que fai co Coiro, o pode xogar atrás para Castro, recibe Castro, remata Castro, saca o porteiro, o rexeite Leandro, balón arriba, fora, atrapa Leandro, atrapa Guillermo, perdón, Gonzalo Direino, Gonzalo, o porteiro do Sporting Hortaleza, vaya dobre ocasión que acaban de ter os dous equipos, primeiro na contra que tivo o Sporting Hortaleza, xogada de Badaliso, o remate que chegou por parte de Guillermo, sacou Anxo, despois cando lle quedou o balón a César para definir, bloqueou a defensa e agora na contra, que arrancada, que carreira de Leandro, puxo Coiro o segundo pau, quedou un pouco pasado para Iker, que continúa a xogada, puxa a pelota atrás para Leandro, remate de Leandro, que finalmente atrapa o gardameta Gonzalo despois de facer unha gran parada. Que boa ocasión para os dous equipos, unha para cada un, como comezou esta primeira parte aquí no Depor Training Center, no campo Arsenio Iglesias, con ocasións para os dous conxuntos. Pelota para Izam, enviando para Marcos, apertura do lado dereito, para a subida por aí de Héctor, combina con Badaliso, que se coloca na banda dereita, outra vez o ataque, pelota para Héctor, para o segundo pau, acaba sacando o Depor, pero queda o sitio para Guillermo, recibe Guillermo, pode poñer o centro, o balón de Guillermo, ese de Anxo, atrapouse en problema Anxo, despregouse agora en ataque, o equipo visitante, que hai que dicir que nestes minutos se fixo máis perigo que en toda a primeira metade. Agora o partido se rompe, ven Lucas Castro, pode chegar ao borde da área, sigue Lucas, pelota para na banda para a xogada do Depor, e Álvaro que non vai a poder, era finalmente Iker Gil, que non supo que facer co Coiro, forzou un córner, pelota para o Depor. Que bo partido estamos vendo no inicio desta segunda parte, da man de auga de parada que acompaña a canteira do Depor este curso. Vemos en imaxe aí a Lucas Castro, e outra ocasión que tivo agora, pero que non puido definir o bo de Iker Gil. Pelota para Álvaro, continúa Álvaro, xogando para Mauro, ven Mauro, sigue Mauro, vai gañarle de fondo, perfecto Mauro, pode entrar na área, continúa, sigue a Mauro, cortou Briones, eu creo que saiu, sí, marchou o Coiro, saque del esquina para o Depor, vai poñer o Coiro, Mauro, dentro do lado esquerdo, o centro de Mauro, balón arriba, o remate fora, o remate final que chegou por parte de Davo, foiselle rozando o pau, e finalmente Vergaro, que rematou o capitán, foiselle rozando o pau ese remate. Pois a verdade é que hai que dicir que estamos vendo unha segunda parte moi animada nestos casi 8 minutos que levamos, porque o certo é que os dous equipos están tendo moita actividade en ataque. Que ven agora a recuperación de Guille, xogaba Leandro para Guille, vamos a ver se pode salvar, sí, a salva Guille, quería xogar de tacón para Leandro, finalmente a pelota é para Mauro, non, era para Marcos do Sporting Hortaleza, tirou unha fora, saque de lateral para o Depor, preparado Guille para poñela en xogo, enviando aí posición dun compañero que retrasa para Vergara, este con Davo, enviando a banda para Vega, e Vega xogando con Álvaro, que aparece en zona defensiva, pisa Álvaro, busca un compañeiro, en contra por aí a Abel, a apertura a banda dereita para Guille, se ha presionado por César, balón arriba, que bo pase, a carreira de Lucas Castro, non puido precisar o control, era boísima a idea, e o certo é que hai que dicir que si ben na primeira parte o Sporting Hortaleza estaba moito máis pechado e controlaba moito máis a defensa, neste momento do partido ten máis problemas aí na defensa. Agora
saída con moitísimo risco do conxunto visitante. A boa presión deportivista, balón de banda para o Hortaleza. Preparado Briones, buscando arriba e se escapouse e aí o controla Guille. Era Leandro finalmente, a pelota marchou fora. Briones, chegando para Guillermo para Briones nese balón atrás complicado para o guardameta Gonzalo. Pero Gonzalo xoga perfectamente para o seu compañeiro Iago, o número 4, combinando arriba a posición de Guillermo, que trata de encontrar a Badaliso, pero non vai poder. Oye, ese balón atrás para Anxo, a presión de Andrija, acaba sacando a defensa deportivista, trata de buscar agora César, o Coiro, número 18, vai ir ao solo César, e vai a cortar Guille, que trata de montar o ataque buscando a Iker Gil, non puido levala, vai pelexala, quen a leva, Marcos non, finalmente queda o Coiro para Iago, hai falta final de un xogador do Sporting Hortaleza sobre un xogador do Depor. Queixanse os xareiros e familiares dos xogadores do Sporting Hortaleza que están aquí na grada do Depor Training Center porque entendían que era ao revés. Ven o ataque do Depor, Álvaro, banda esquerda, a entrada de Vega pode ser boa, o centro de Vega, balón atrás, acaba sacando Iago, balón que deixa Vega que saia, vai a ser córner para o Depor Xuvenil dende o lado esquerdo. Minuto 56 de partido, 1-0, gol no número 27, no minuto 27 de Iker Gil, que dá victoria ao equipo deportivista. Mauro golpeo, levanta o brazo esquerdo, o balón de Mauro moi aberto, o remate arriba, queda rexeitada, vamos a ver que a quen lle cae, quería gañar a Leandro, finalmente o rexeite para o Depor. Abel que quería prolongar outra vez o ataque, pelean aí Iago e Abel, imos ver quen a leva, finalmente queda a pelota para o Depor, pelexou aí Iago, para o Sporting Hortaleza, bola de banda para o de Miguel Figueira, os compañeiros, estou dicindo agora o colixado a Guille que ten que sacar moito máis atrás, e sacará aí Guille, o número 2, buscando arriba a Iker, hai falta de Iker, pelota para o Hortaleza. Minuto 58 de partido, empezando este minuto 58 e seguimos con 1-0, bola para Gonzalo, Gonzalo que mete o pelotazo arriba, vamos ver se abaixa alguén, queda aí Abel, prolongación arriba, ollo que pode ser boa, vai a pelexar por aí Leandro, quere levar a Leandro pola banda que antes demostrou xa unha xogada anterior a súa potencia. Porque agora a boa carga aí de César sobre Guille para evitar que avanzase o lateral dereito do Depor Xuvenil. Bola de banda, xogando agora o Sporting Hortaleza. Finalmente será saque de costado para o Depor, corta agora César para o equipo visitante, trata de sacarla dende atrás, vamos ver quen a leva, pelea Izan, a pelota queda para o Depor que trata de avanzar, pelota para Álvaro, a carreira de Vega, central Vega, vai a ser córner para o xuvenil do Depor. Xogará Mauro dende esa banda esquerda ata 5 homes do Depor o remate, levanta os dous brazos Mauro, aí vai, perna dereita, o centro área, acaba sacando o Sporting Hortaleza, queda a pelota rexeitada, favorece a Guille que aparece por ese lado dereito, pode pegarlle a Guille, sigue Guille, quería meterse ata dentro, acaba sacando o Sporting Hortaleza, non, queda o rexeite para Mauro, non ten opción de centro aí, está moi cerrado, consigue levar a Mauro,
Domina por dentro con Guille. Guille que puede poner el centro de Guille. O balón segundo pau. Acaba sacando Sporting Hortaleza. Izan prolongando esa defensa do equipo madrileño. Robala non, finalmente queda a pelota para Leandro, ruleta de Leandro, quere marchar de outro máis, acaba sacando aí o equipo visitante, busca contra, agora equivocase nese desplazamento, pelea Andrija, creo que non saiu o balón, acaba cortando Vergara, Kevin Vergara, saindo de atrás, agora agarra Andrija camiseta, balón para o Depor, cumplimos o minuto 60, 1-0 no marcador. Xogando agora dende atrás Anxu, pelota arriba, buscando a Álvaro, que bo control de Álvaro, olla xogada, pode seguir Álvaro, estivo rápido na defensa Briones para evitar o ataque deportivista, porque era unha boa xogada de Álvaro, que se chega a ceder a súa dereita, entraba Leandro, que pasa que Briones estivo máis rápido para evitar o avance do número 10 do Depor. Xogando agora dende atrás o equipo madrileño, que ven agora Vergara, nese balón que chegaba para Andrija, corta Briones, o rexeite é para o Depor. Ven Mauro dentro da área, continúa Mauro, cae ao suelo, penalti. Penalti de Izan sobre Mauro. A entrada de Mauro dende o lado dereito. Eu creo que Izan incluso pode chegar a rozar o balón, pero certo que zancadillea claramente a Mauro. E vai a ser córner, non hai moitas protestas tampouco do equipo madrileño. Penalti a favor do Depor. Vai a ser Lucas Castro que execute, minuto 62 de partido na portería Gonzalo. O número 8 preparado. Podería ser prácticamente a sentencia, ou por lo menos dar un paso importante para estar nos oitavos de final. Lucas Castro preparado. Aí vai o número 8 na portería Gonzalo. Lucas Castro, perna dereita, prepárase, todo listo, pito colexiado, vai Lucas, chuta, gol. Gol do Depor, marca Lucas Castro no minuto 62. Lanzou a dereita do gardameta Gonzalo, que se venceu ao seu lado esquerdo, pon terra de por medio o Depor xuvenil, marca Lucas Castro no 62 de penalti. Depor 2, Sporting Hortaleza 0. Pois o penalti lanzado. Todo Vemos listo, aí pito colexiado, vai o Lucas, disparo, chuta, gol. Gol! Marcou a dereita, que puxo a dereita do gardameta. 2-0 para o Depor xuvenil. E imos ver agora o que nos resta de partido, porque estábamos vendo unha segunda parte moi entretida. Vai haber cambios, dous homes preparados no Depor, son Balbas e Lucas Regueiro. Outros dous tamén no outro, no Sporting Hortaleza. Marchou Andrija, entrou Merino. E agora onde por dobre cambio entran Lucas Regueiro e Balbas. Imos ver os xogadores que marcharon. Pero diría que un foi Leandro e outro diría que foi Álvaro. Agora confirmaremos. Calqueira caso, o cambio está claro. No Sporting Hortaleza marchou Andrija, entrou con número 21 Merino, cando trata de atacar agora o equipo visitante. Entrou Merino. E agora confirmamos os cambios no Depor. A entrada ao campo de Lucas Regueiro e de Balbas. Un dos que marchou seguro é Leandro. Agora veremos outro, pero diría que foi Álvaro. Pelota arriba para Guillermo, ataca o Sporting Hortaleza, tratando de encontrar presencia en ataque. Agora o árbitro pita falta. Moi descontenta a xente, os seguidores, os familiares dos xogadores do Sporting Hortaleza, coa actuación
arbitral, polo que escoitamos aí no micrófono de ambiente. 2-0. Veremos se pode chegar algún máis para o Depor Xuvenil, que ataca agora por medio de Lucas Castro, xogando para Guille, avanza Guille, marcha por dentro Guille, a combinación, pelota para Lucas, por de área, xoga para Iker, chuta Iker arriba. O disparo final de Iker, que marcha por riba da portería. Novo achegamento e confirmamos os cambios. O Depor Xuvenil marcharon do campo Álvaro e Leandro. Entraron Lucas e Balbas, os xogadores que estaban xogando nas bandas. Básicamente, esas son as sustitucións que levou a cabo Miguel Figueira no equipo, que gaña 2-0 xa dentro do minuto 62 con ese gol de Lucas Castro de penalti. Balón para Gonzalo, que buscaba arriba, queda a pelota rexeitada, leva por aí Lucas, por combinación con Iker, non pode controlar Iker, pelota para Mauro, que foi o que forzou o penalti. Continúa Álvaro, era Mauro, perdón. Trata de sacarla agora de atrás. Creo que temos que corrixir, non foi Álvaro que finalmente se marchou do terreno de xogo para que entrase Lucas, foi Abel. Foi Abel que marchou, o número 6, porque como vemos aí, Álvaro sigue no terreno de xogo, aínda que nunha posición máis atrás. Sí, efectivamente, pois corriximos, Álvaro sigue no campo, non foi Álvaro que marchou, ni moito menos. Fallo noso neste caso, marchou Abel para que entrase Lucas Regueiro. Outro cambio sí que se confirmou, entrou Balbas por Leandro, precisamente agora o número 17 do Depor, que trataba de controlar, non puido. Balón para o Sporting Hortaleza, Briones enviando para Guillermo, apertura ao lado dereito, Badaliso controla, quería marchar con o Coiro, recuperou o Depor a contra Lucas, avanza Lucas, mete aí a carreira de Balbas que non vai chegar, vantaxe para Álvaro, que retrasa para o guardameta Gonzalo. Gonzalo arriba, buscando a César, non pode controlar, recupera Álvaro, Guille retrasando a posición de Davo con Vergara, toca e toca agora o Depor, que xoga tamén coa vantaxe no marcador. Agora equivocouse aí Lucas, pero vai recuperar. Vamos ver quen queda co Coiro. Finalmente vai a ser para o Depor. Recuperación do Depor, pelota para Lucas, banda esquerda, ven a encarar Lucas, quería marchar por dentro, acabou cortando por aí Merino para o Sporting Hortaleza. Coiro para o Depor. Estamos xa no Ecuador desta segunda metade, dentro do minuto 62. O gol anotado por Lucas Castro, que suponso que marcou Iker Gil na primeira metade e que pon moita terra de por medio para o equipo de Miguel Figueira, que salvo aí un sustiño no inicio da segunda parte. O certo é que non foi inquietado en demasía por o conxunto de David Martín. Ven agora o ataque do Depor, pelota para Iker, quería combinar por dentro con Guille, acaba cortando o Sporting Hortaleza, que trata de atacar, pero aparece por aí Vega para recuperar, xogando con Lucas. Ven Lucas al lado esquerdo, combina por dentro, xoga con Lucas Castro, o balón para Lucas, o disparo marcha por riba da portería, vai a ser córner para o Depor. Minuto 69 de partido, 2-0 no marcador. Vamos a ver o saque de esquina, preparado para Poñela. Balbas combinando en corto, bola na banda, e agora
intento de centro, finalmente acaba cortando Hortaleza, que trata de montar la contra. Equivócase agora, a recuperación é moi boa. Ai, buscaba Iker a combinación en ataque. Acaba sacando por aí Iago, que potencia deste número 4 do Sporting Hortaleza, buscando na carreira o número 21 a Merino, que vai encarar, vai entrar na área Merino, sigue Merino, continua Merino, pode pegarlle, chuta Merino, que paradón de Anxo. Sigue o ataque do Sporting Hortaleza, a pelota para César, que regaña en fondo, o intento de César, vai a ser córner, pois gran ocasión, probablemente unha das mellores do partido para Merino, que confiou na xogada, que entrou na área, que intentou marchar de un e conseguiu uno, tirou con perna dereita bastante forte, man espectacular de Anxo, evitando o gol. Agora ven o córner dentro da banda dereita, Badaliso preparado para golpear, balón de Badaliso, segundo pau, o coiro pasado, queda rexistado, intenta gañala Izan, finalmente vai a levar ao Depor, o ataque por aí do xogador deportivista vai ao suelo, acaba sacando o coiro para Balbas, a apertura ao lado esquerdo, imos ver se pode ser boa, a pelota para Lucas, ven Lucas, avanza Lucas, intenta buscar un compañero, continúa Lucas Regueiro, acaba retrasando a posición de Álvaro, esa apertura para Guille, que podía ser defectuosa, pero Guille ten moita calidade, acaba parando a xogada, voltando a iniciar. Xoga Álvaro, Tabo, Álvaro, enviando arriba, pelota na banda, ollo balón a área, o remate, que paradón acaba de realizar Gonzalo, xogada espectacular do Depor na combinación, o balón a área pequena, aparecía por aí Iker, que parada acaba de realizar Gonzalo, que se lanzou con todo en un só, evitou o gol de Iker, senón que chapou o balón, evitou o rexeite, que boa ocasión do Depor para poñelo 3-0, paradón absolutamente espectacular do gardameta Gonzalo. Estamos xa no minuto 72, quedan 18. Evidentemente un terceiro gol do Depor sería máis que definitivo. Xa este 2-0 é máis ou menos definitivo, pero o meta do Sporting Hortaleza que evitou agora un terceiro gol. E imos ver, vai haber cambio, vai a marchar Iker, o autor do primeiro gol. Gran partido de Iker, volveu completar unha boa actuación. E imos ver quen o sustitúe neste minuto 73. Vai entrar ao campo o número 18. Neste caso falamos de Delabra, que se vai colocar como 9. Que o terceiro cambio que realiza Miguel Figueira. 3 fixo tamén o Sporting Hortaleza. Pelota para Iago, combinando con Álvaro, o seu compañeiro na zaga. Balón longo arriba, acaba gañando o coiro Álvaro. Xogando agora o Depor, Guille pode gañarle en fondo, centro de Guille, o segundo pau, remate, Gonzalo. Atrapa Gonzalo. O remate agora realmente foi de Delabra, pero acabou atrapando Gonzalo. Gonzalo xogando para Álvaro, o central do Sporting Hortaleza. Combinación agora de Briones con Guillermo. Quere marchar Guillermo, non encontra saída, envía a pelota a outro lado, por aí recibe Badaliso, o número 10, tratando de avanzar agora, tratando de crear perigo en ataque. Pelota para Héctor, entra na área Héctor, lado dereito, quería poñer atrás para Badaliso, non vai poder controlar, sacou o Depor, bola na banda, e cambios agora, os dous últimos no equipo visitante. Van a entrar Lucas e Marco. Vemos que marcha Briones, entra Lucas. E agora confirmaremos quen foi outro que saiu. E outro lateral é Héctor, pois cambio de laterais neste minuto 75 de partido.
marchan Briones e Héctor, entran Lucas e Marco. Así que ahora hablaremos de cómo queda esa defensa, pero antes imos con este balón de banda que vai poñer Álvaro directamente á área. O central do Sporting Hortaleza, o balón colgado, paséase, queda aí morto dentro da área, tratado de pelear a Iago, piden cesión os xogadores do Sporting Hortaleza nese desplazamento atrás, dio colexado que non hai nada, e acaba gañando a pelota o Depor, que trata de montar a contra, ainda que agora ataca o equipo visitante. Merino pola banda esquerda peleando aí con Vergara, sigue Merino recuperando a Vergara, pelota atrás para Anxo, el pelotazo arriba. En principio, por lo que vemos, Marco colócase nunha zona máis de ataque o número 26. Lucas, neste caso temos algo curioso, que temos un Lucas e un Álvaro nos dous equipos. Bueno, pelota para Hortaleza nesa falta, prácticamente no centro do campo, suben todos ao ataque. Vai a colgar Guillermo, o número 17. Balón de Guillermo arriba, adentro da área, pode haber unha prolongación, o resiste para Badaliso. Recibe Badaliso que quere avanzar, xoga a banda para César, imos ver se chega César para poñer o centro de César, balón ao segundo pau, Izan prolonga de cabeza, imos ver se cae ese balón, pelota rexeitada, abre Cangagaña, pelota dentro da área, acaba sacando o Depor, o disparo final de Marcos do capitán, marcha moi desviado, saque de meta para o xuvenil do Depor, no minuto 77 de partido, estamos iniciando agora, 2-0, os goles de Iker Gil e de Lucas Castro, que polo de agora dan vantaxe o equipo de Miguel Figueira. Vai atardecendo pouco a pouco tamén aquí no campo Sen Iglesias do Depor Training Center. En breve precisaremos de iluminación artificial, feito creo que xa está encendida, e vai a continuar o encontro, pide un balón ao colexiado porque se marchou fora do terreno de xogo. 2-0, todos os cambios xa realizados no Sporting Hortaleza, quedanlle 2 a Miguel Figueira para tratar de cambiar a dinámica, aínda que polo de agora a cousa vai bastante ben con este 2-0. Pelota para César, combinación, trata de avanzar agora o equipo visitante, era por aí Lucas, o número 26, pero non puido. Pelota que vai a corresponder agora ao Depor, saindo dende atrás, Lucas Castro quería levala, recuperou o equipo visitante, balón de Marco, tratando de buscar arriba un compañeiro, non chega. E Coiro para o Sporting Hortaleza, buscaba combinar por aí Lucas, o número 26, trata agora de banda, arriba para Merino, o que tivo prácticamente a mellor ocasión do Sporting Hortaleza nesta segunda parte, foi parada con maestría por Anxo. Balón atrás para Guille, Guille saindo dende atrás, xira sobre si mesmo, continúa Guille, que boe Guille, sigue Guille, marcha de 1, de 2, de 3, de 4, que xogada de Guille, pelota para o Depor, a combinación que buscaba de Labra, a entrada por aí de Balbas, pero o partido de Guille é un auténtico espectáculo, que xogador este lateral dereito, este número 2, fixo agora unha xogada espectacular por puro físico e pura calidade, marchando de 2, de 3, de 4, gran xogada, agora o ataque, pelota para o número 26 para Lucas, recibe Lucas, deixa de tacón, a posición aí de Guillermo, Guillermo para Lucas, quere poñer o centro, Lucas o balón á área, ollo remate fora, que ocasión acaba de ter o Sporting Hortaleza, a ocasión de Merino, que ocasión máis clara, o balón adentro da área de Lucas, recibe no segundo pau completamente solo Merino, trata de rematar de primeiras, non consigue que o balón saia para diante, senón que saia para arriba, e cando lle cae o balón á altura da cabeza simplemente para empurrala coa frente adentro da portería, envía o balón incomprensiblemente fora da meta de Anxo. Gritos de Sporting, Sporting agora na bancada, pero que ocasión para o Sporting Hortaleza, que trata de seguir atacando por medio de Guillermo, Guillermo poñendo o balón, ollo control dentro da área, ollo remate fora, córner outra vez
vez Merino, recibiu dentro da área, pegoulle picado contra o suelo, deu un xogador do Depor, sálvase outra vez o equipo deportivista, e córner para o Sporting Hortaleza, que está levando bastante perigo nestes minutos finais. Estamos a piques de completar o minuto 80 de partido, balón a área, acaba sacando finalmente o Depor, queda outra vez o rexeite, pelota para Guillermo, pode poñer o centro, amaga Guillermo, centra Guillermo, remate, gol. Marca Marcos, marca o Sporting Hortaleza. Para ser xustos, hai que dicir que se estaba cociñando gol nas ocasións previas. Emerxe a figura do capitán de Marcos nun córner que de primeiras non, pero de segundas sí que colleu área. O remate de Marcos, non puido facer nada Anxo. Marca o Sporting Hortaleza no 80, pon emoción no marcador, gol de Marcos. De por 2. Sporting Hortaleza 1. O gol de Marcos, que acaba de poñer emoción, poñer picante, poñer expectación a este final de partido. Trataba de bala agora César, e o colixado que lle dá coa man, e pelota para o Depor, pelota para Guille. Recta final de partido, 10 minutos quedannos este partido na man de auga de parada aquí na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña. Acaba de marcar Marcos o 2-1 para o Sporting Hortaleza, para poñer emoción, para poñer paixón, para poñer cousas este final de partido. Trata de levar a Balbas dentro da área, acaba cortando o equipo visitante, que busca botar o ataque por o lado dereito, recibe Badaliso. Badaliso cambiando o xogo, tratando de encontrar arriba Merino, un dos homes máis perigosos. Trataba de levar a César ao suelo, o xogador do Depor, e banda. E outra vez eu creo que Álvaro, o central do Sporting Hortaleza, vai a ser o encargado de colgar ese saque de banda. Sí, efectivamente, aí vai, porque como levamos vendo todo o partido, é un home que pon o balón de banda directamente á área. Suben 5, 6 homes do Sporting Hortaleza á área, minuto 82. Perdón, aí vai Álvaro, a prolongación, trata de buscar a Iago, sigue prolongando, pelota dentro da área, queda resitada, acaba sacando o Depor. Vamos ver a quen lle queda, quedalle finalmente o número 17, a Guillermo xogando para a banda esquerda para César, ven o número 18 do Sporting Hortaleza, quería levar, acaba recuperando Guille. Vamos Guille, trata de sair dentro atrás Guille, buscando arriba a combinación, ten aí de Labra completamente só un compañero no outro lado, xa moi tarde, e agora a pelota a esa posición para Lucas Regueiro, que me marcha Lucas, sigue Lucas, chuta Lucas, parada de Gonzalo, o partido está roto, trata de poñela rápido en xogo, agora parase, non sei se Lucas tiña do outro lado entrando a Balbas para empurrar o balón. Finalmente xoga Gonzalo, balón arriba, trata de controlar un compañeiro, non consigue. Era Badaliso, agora o partido, como digo, está completamente roto, como xa estaba pasando no inicio da segunda metade. Pelota para Lucas Castro, borde da área, apertura ao lado esquerdo, aparece por aí Lucas Regueiro, pode poñer o centro, continúa Lucas, combina por dentro con Álvaro, o balón interior para Lucas, chega por aí Izan para cortar, trata de montar o ataque agora o equipo visitante, o equipo de David Martín. Badaliso combinando con Iago, que xa marcha como dianteiro prácticamente, aínda que recupera agora o Depor, pelota no borde da área, neste caso Mauro, amaga un, amaga dous, o disparo, atrapa Gonzalo. Bueno, que final de partido estamos vendo, partido completamente roto, e agora toca lle dar o Sporting Hortaleza tratando de avanzar, pero está sempre por aí Guille, moi atento para cortar, aguanta Guille, vai a perder o coiro agora, recupera Lucas para o Sporting Hortaleza, quen a leva, finalmente queda o coiro para a defensa do conxunto visitante. Xoga Álvaro, que tiña un compañeiro na zaga que era Iago, pero Iago xa está instalado como dianteiro centro. Pelota para o Depor, agora trataban de buscar aí arriba Mauro nese desplazamento a Lucas Castro, que viña de fora de xogo, e vai a poñer en xogo Gonzalo. Quedan nos 6 minutos máis prolongación para o final, vai estar emocionante isto ata o último minuto.
Un partido moi roto que parecía sentenciado por parte do Depor, pero que finalmente o Sporting Hortaleza con ese gol de Marcos está lle poñendo emoción ao final. Trata de avanzar agora o Depor, que está preparando dous cambios. Pelota para Balbas, xoga a carreira de Lucas Castro, acaba cortando aí o Sporting Hortaleza, ainda que gaña Lucas, de quen é ese coiro, izan ao suelo, o árbitro non pita nada, imos ver quen abaixa, vai a ser balón para o Sporting Hortaleza, ten dous cambios preparados. Miguel Figueira, aquí imos ver se realizan agora ou hai que esperar máis. Pois sigue o xogo, pelota para Lucas, para o Sporting Hortaleza, balón arriba, buscando a carreira de Merino, escurrese Merino, acaba sacando Anxo, balón arriba, buscando a De Labra, cae De Labra, tío colexiado que non hai nada, pelota para Gonzalo, xogando como Iago, o central do Sporting Hortaleza, que xa volveu a súa posición de defensa, porque hai uns minutos estaba situado como dianteiro centro, pola súa corpulencia buscando balóns arriba. Acaba cortando de por agora, ollo que pode sentenciar, venga pelota para Lucas Castro, sigue Lucas, cae no borde da área, continúa Labra, pelota interior, fixo a xogada do Depor, dio colexiado que aplicou a vantaxe e que acabou sacando agora o equipo visitante. Pelota para Merino, que dele bala Merino, está moi ben Vergara, espectacular o capitán do Depor para evitar males maiores e xogar para Álvaro. Álvaro combinando, encontrando home libre, acaba despexando e vai haber cambios. Van a entrar dous homes, o número 16 e o número 15, se non me equivoco, son tanto Iker Fernández como Trillo. Un dos que vai marchar é Mauro, creo que non podía máis. Entra con número 15 Iker Fernández. E outro que vai marchar, a ver se llevamos aí camiseta, diría que é Vega, ainda que agora o confirmamos para non equivocarnos como antes. E vai poñer a pelota en xogo Guille. Xogará Guille, combinando aí, acaba recuperando o Sporting Hortaleza, a pelota de Guillermo, xogando para César, quere marchar César, continúa César, sigue César, que velocidade, intentaba meter un balón interior, non vai a chegar aí Merino, pelota para Anxo. Anxo buscando un compañeiro, acaba poñendo a pelota no suelo, balón arriba, trata de buscarla por aí De Labra, finalmente acaba o coiro despois de Gonzalo. 3 minutos para o final, máis prolongación, saindo dende atrás Marco, pelotazo arriba, buscando a César, e ver se baixa alguén, finalmente o coiro quedaba aí para Marcos, non pode controlar. Pelota para o Depor, pois confirmamos cambios. Marchou Vega, entrou no seu lugar Iker Fernández, marchou tamén, neste caso, Mauro, entrou na súa posición Trillo, xogando aí Guillermo, trata de avanzar ante Lucas Castro, que forza de Guillermo, vai perder, e ollo que pode ser boa, pode ser a sentencia, a pelota para De Labra, De Labra xoga atrás, bola dentro da área, finalmente acaba sacando o Sporting Hortaleza, o rexite para Lucas Castro, vai pegarlle, o balón rexeita un xogador, marcha fora, vai a ser córner para o Depor, que tamén está perdonando nesta recta final, porque é certo que está tendo situacións moi ventaxosas, non está sendo quen de solventalas. Vamos ver agora Mauro e Vega, que marcharon, entraron no terreno de xogo Trillo e Iker, vai o córner, vai Álvaro, o balón de Álvaro colgado arriba, queda resitada De Labra, que paradón, que paradón, que paradón de Gonzalo, que paradón de Gonzalo, que está salvando o seu equipo, que doulle o coiro morto a De Labra dentro da área para batir a Gonzalo, non puido, agora, ui, madre, Guille, ollo, no lío que se pode meter Guille,
e amarilla para Guille. Pois non estivo aí probablemente moi acertado o xogador do Depor, que ia sacar César, e cando ia sacar, sen ningún tipo de justificación aparente, empurrou o tirón no suelo, saltou todo o banquillo do Sporting Hortaleza. O árbitro foi a poñer calma, amonestou evidentemente a Guille, pedía algo máis os xogadores do Sporting Hortaleza, porque o Coiro xa non estaba en xogo. O árbitro saldou a xogada con amarilla. Bueno, pois estamos no minuto 89. Imos ver se hai algo máis no partido. Quería levar a Guille, agora sacou unha do campo o Sporting Hortaleza. En este caso, como non temos cuarto árbitro, non vamos ver a prolongación, pero xa estamos no minuto 90. Queda o que queira añadir o árbitro, así que iremos contando minutos. Balón de Lucas, colga a área, queda rexeitado, acaba sacando Guille, vai a ser para o Sporting Hortaleza. Bola de banda, xogará o número 26, xogará Lucas, atrás para o guardameta Gonzalo, que hai que dicir que trouxo con vida ata este minuto o seu equipo Sporting Hortaleza cunha actuación espectacular. Pelota para Álvaro, quería levala, pode montar a contra o Depor, é un 3-2, ataca o Depor, ao suelo o xogador Badaliso e acaba recuperando o Coiro. Pide falta o Depor, pelota interior, buscando a carreira por aí, esa é de Anxo, que recolle, xogará Anxo. Minuto 91, pide Anxo aos seus compañeiros que suban, balón arriba, buscando a posición de Delabra, que ven a baixa, ten que aguantar agora o Fabril, o Depor. Pelota para o Hortaleza, que vai a sacar de banda. Bueno, pois quedannos, eu creo que 2 ou 3 minutos como mínimo, cantos cambios, cantos goles, o penalti, perdemos un pouco de tempo, así que imos ver ata onde nos leva o árbitro. O único claro é o marcador, 2-1, o Sporting Hortaleza tratando de empatar o partido para non quedar eliminado nestes 16avos da Copa do Rei. O Depor tratando de aguantar o marcador para poder verse nos oitavos de final da Copa. A xente do Sporting Hortaleza que está na grada, que anima os seus xogadores. Pero agora parece que dunha forma ou outra o Depor está conseguindo frenar o ímpetu do equipo visitante. Pelota na banda, trata de chegar por aí, o consigue o Depor. A xogada pode ser boa, finalmente vai a ser córner, forzou o córner Thiago tirándose ao suelo, córner para o Depor. Minuto 92 e medio. O golpeo vai Álvaro, xa apenas suben xogadores do Depor, é normal, con este marcador tan axustado. De feito, diría, a ver se abrimos un pouco máis o plano, pero creo que é o único, Delabra é o único que está preparado para rematar, non hai ninguén máis dentro da área. O centro de Álvaro, Delabra buscaba, saca Izan, vamos para ver para quen é ese rexeite, finalmente acaba sacando o Sporting Hortaleza, trataban de buscar esa pelota interior para Guille, cortou ben Guille, balón arriba, corta Izan, a ver a quen lle queda aí o número 14 a Marco, a prolongación arriba para a carreira de Merino, que vai con Guille, gaña o Coiro Merino, pelota interior buscando a César, aparece César, ao suelo Anxo, atrapou Anxo, salvando a situación. Xa estamos por riba do minuto 93 e imos ver se nos queda algo máis. Balón arriba, ollo que se poden equivocar, queda o Coiro para Lucas Castro, solo, gol de Labra, gol do Depor, gol de Delabra, nunha xogada afortunada para o conxunto blanquiazul, porque rebotou o Coiro nun futbolista do Sporting Hortaleza, a pelota quedoulle a Delabra solo diante de Gonzalo. Como dicíamos antes, Gonzalo trouxera ata este minuto o seu equipo, finalmente aparece
de Labra para tirar o balón por baixo. Gonzalo a piques está de sacalo, pero non pode. E o Depor que vai a estar nos oitavos de final desta Copa do Rei Xuvenil. Marca de Labra no minuto 94, marco 18, marco Depor. Depor 3, Sporting Hortaleza 1. Pois o gol de Labra, que como dicíamos, a verdade é que Gonzalo estaba conseguindo salvar o seu equipo en numerosas ocasións. Xa esta vez foi demasiado para él, evidentemente. Ese man a man de Labra definiu. Eu creo que xa aquí no minuto casi 95 isto vai morrer aquí e o Depor vai estar nos oitavos de final da Copa do Rei. Trata de avanzar agora o conxunto blanquiazul. Xogador ao suelo, falta de Lucas, que leva a amarilla por esa entrada sobre Balbas. E final. Remata o partido no Depor Training Center no campo Arseno Iglesias. O Depor que vai a estar nos oitavos de final da Copa do Rei Juvenil. Abrázanse os xogadores. Victoria do Depor. Lembrar que Iker Gil puxo o primeiro no marcador no minuto 27, Lucas Castro de penalti no 62, recortou distancias Marcos no minuto 80 de cabeza, finalmente no minuto 94 de Labra puxo o 3-1 final. Final aquí no campo Arseno Iglesias, no Depor Training Center, neste partido da Copa do Rei Xuvenil. O Depor vai estar no oitavo. Xa saben que esta retransmisión chegou da man de Auga de Parada. Lembren que hoxe, a partir das 8 da tarde, en pouco máis dunha hora e media, terán aquí na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña Depor Live vais Sotelo para vivir ese partido entre a Unión Deportiva Almería e o Deportivo da Coruña. Rematou Depor 3, Sporting Hortaleza 1. Moitas grazas e ata a próxima.